Vale, lo primero que quiero que me cuentes es cómo experimentas esta pasión por la cocina. Pues en mi caso apareceu desde ben pequeniño, sabes? Eu desde que teño memoria sempre chegamos o fin de semana, o típico, levantabaste na casa cos meus pais, a min encantábame xa ir pa cociña a facer algún doce, non? Acordome que se non éramos chulos unhas lenguas de gato nas historias, non? Entonces eu levaballe os veciños, os meus pais, o desayuno, tal? Empecé así, desde ben pequeno. Sí que é verdad que despois chegou un momento, que o típico, non? Tú tens que coller un camiño, non? Hacia onde tens que tirar, e sí que é verdad que nadie sabe, sabes que che gusta a cociña, pero non sabes se che vai gustar a nivel profesional como un método, un medio de vida, non? Empecé na escola todo moi bonito, claro, evidentemente, todo precioso, hasta que empezas a traballar. Tuve a sorte de caer nun restaurante, se portaron moi ben comigo, non? Axudarme moito, fixeron unhas prácticas moi boas, entón empezou a gustarme moito máis a cociña. Empecé a interesarme pola cociña, a partir daquela xa, oye, deixeino todo, empecé a focalizar na cociña, centrarme na cociña, e desde aquelas hasta hoxe, pois imagínate, xa fai uns cuantos anos. ¿Y por qué decides abrir tu propio restaurante en este sitio, que era la casa de tus abuelos? Isto era unha ilusión que tiña desde sempre, non? Pero eu creo que a persoa que lle apasione o seu traballo, non? A ilusión que ten por ter o seu propio negocio, na súa propia empresa, non? Entonces, pois eu viña dunha época, o mellor, que con moito traballo, moito estrés, estuve moi queimado, non? Decidín deixalo todo, botei un ano reciclándome, dando formación seu, hasta que un día, claro, estaba a casa dos meus avós, chamaron porque querían comprar a casa, non? Entón, vimos a enseñar a casa, e cando marcharon de ver a casa, diceme a miña muller, Lidia, e logo tú non tes pensado montar un restaurante aquí? Entón, eu dicía, sácate deso, non quero volver á hostelería na vida, non quero saber nada deso, estaba queimado no seguinte. Pero isto que che entrou a idea na cabeza, non? Entón, empecé a darlle voltas, hasta que me dije, sabes que? Pois eu creo que sí que se facía un restaurante ben chulo aquí en Sober, non? E xurdiu así, entón decimos non vender a casa e empezar a preparar o proxecto para abrir un restaurante na casa dos meus avós. A veces precisamos ese empurrón das mulleres, estamos aí arrancados. Pois neste caso tuvo moita culpa por o que che digo eu, non? Porque quizás foi a que, se non me dicen nese momento, mellor eu pensaba neso, non? Estabas tan encerrado nesa visión, nese momento que tiñas, que eu xa había descartado totalmente volver ao que é restauración, non? La cocina se basa en el producto ecológico y de proximidad. ¿Por qué es tan importante para ti cocinar de esta manera? Eu creo que a cociña ten que, para min, representa unha volta quizás aos orixes, non? Imagínate, non? Neste mundo que vivimos todo acelerado, todo prefabricado, que non hai tempo para cociñar, que non hai tempo para nada, corre para aquí, corre para lá, non? Eu creo que parar e volver un poquinho que facían quizás os nosos avós, non? Unha alimentación directa, sabes? Produto que sale dunha horta para a cociña, non? O máis natural posible. Pois eu creo que xa é unha realidade, non é que xa o futuro, xa é unha realidade que se ves que cada vez medra máis o produto ecolóxico, non? Entón, eu creo que é a maneira de facer as cousas por a calidade propia, non? Do produto ecolóxico, por a estacionalidade do produto, que o ser estacional garantizanos unha maior calidade, non? E frescura do produto. Tamén por a sostenibilidade, sabes? Porque nós vivimos, estamos aquí de pasada, pero claro, os que veñen detrás tamén gustaríalles encontrar, pues, sabes, pues un planeta onde se poda vivir, non? Entonces, eu creo que é moi importante pues empezar a cuidar o que tanto nos dá, non? Se nos sacamos alimentos da terra, pues o normal é que a cuidemos, non que a castiguemos, non? Entón, pues unha visión que no meu caso, pues é unha maneira de entender o que a vida e o traballo tamén. Un valor añadido, non? Que se lle dá encima os seus pratos, a súa elaboración, que sepa o cliente o que se está a comer, como se está alimentando, para min é tamén que xente como Martín, que poda aportar este valor aos propios produtores da zona, que moitas veces teñen moita máis dificultad, que non son grandes distribuidores, e que poñen en valor o seu labor e o seu traballo nas súas explotacións, nas súas granxas, e Martín é capaz de poder plasmalo despois na fantasía que ten aquí no seu restaurante, así.
É que eu creo que, mira, é moi importante, non? Porque ao final, se nós queremos volver ao rural, non? Porque é unha pena que ao final os povos ves que están quedando sen xente que habite, non? Entón vai se perdendo vida, non? É unha vida diferente, moi bonita, moi tranquila, pero sí que necesitamos que haxa, por exemplo, pues, unha economía circular, non? Onde un veciño poda ter, imagínate, pues, unha verdura, pues, se ten un restaurante, pues, se poda comprar verdura, non? Entón, ao final, dáse ganancia que a un veciño que entonces vai apostar por quedarse neste pobo, non? Entón, eu creo que é importante e unha maneira pues, de manter vivos o que é o rural, non? Y hablando así de los productos ecológicos, y teniendo aquí a Pepe, sabemos que ya probaste los productos de la ganadería Lanzán. ¿Cómo descubres sus productos? Pois eu descubro Lanzán, se sou sincero, nun tinglao. Nun tinglao en Santiago, que fomos facer ali, pois, quizás unha charla, sobre produto ecolóxico, non? Co Craega, non? A través do Consello de Agricultura Ecolóxica. Pois, dimos unha charla, e tal, e ao acabar, pois, se presentouse e tal, e desde aquel momento, pois, tuvimos así boa sintonía. Sí. A verdad que vamos moi ben. E conocín ali a ganadería Lanzán. ¿Y qué encuentras en sus productos que no tienen otros? A calidade, eso, punto número 1, non? Logo, pois, a certificación ecolóxica para min é un sello que dá un valor añadido importante, non? E logo, eu creo que como todos os proxectos, o importante dese proxecto é o mismo, non? Que realmente que dalle un valor añadido ao proxecto que outros non teñen, non? Eu creo que as persoas fan os proxectos, non só o produto. Para la gente que todavía no conoce Verso, ¿cómo definirías tu cocina? Isto é unha casa de comidas actualizada, por chamarlo de alguna maneira. Vale? Gústame. É unha casa de comidas. Aquí, eu non... sí que é verdad que temos unha combinación, o mellor, pois, de cosas máis modernas, combinando coa tradición, non? Pois é, quizás, buscar a tradición e darlle un puntiño moderno, sabes, encaixada. Tú velo desde un punto de vista demasiado humilde, porque a xente que ven aquí hoxe co restaurante cheo, todos os días cheo, a satisfacción, como preparas un produto tradicional cun toque elegante, cunha presentación, eres diferente a un pouco a corriente que se leva últimamente. Pero sempre fun. Eu vouche contar unha anécdota aquí que tal, non? Eu, cando era máis rapaza, deixouseme un can, eu quería un boxer, como fora, tal, e marchei eu co coche a Vigo e un colega, chegamos a comprar un can, había 6 cans, non? Eran atigraos, e había un blanco que iba ao revés de todos. E dixen eu, o blanco. O blanco, bueno, o can xordo, pois así é o que tal. Eu creo que as corrientes están ben, sabes? Pero a mí gustan as cosas personais, non? E se tú tes un proxecto personal, se faz unha cosa personal, primeiro que tes unha satisfacción propia e logo que non pasa de moda. ¿Sabes? Porque ten unha identidade propia. Eu creo que os proxectos é fundamental que teñan identidade propia. Identifico moito con o que está dicindo. Además, te encuentras en un lugar, en una ubicación muy privilegiada. Sober y la Ribeira Sacra tienen una identidad muy marcada. ¿De qué manera el territorio influye en tus platos? Home, o territorio dache todas as posibilidades do mundo. Tú sempre podemos, mira, hai unha cousa que eu teño clara, que nós podemos replicar, imagínate, pues, técnicas de cociña, non? Podemos replicar técnicas de cociña francesa, donde queiramos. Podemos traer produto de calquer parte do mundo, podemos traer produto pues, de China, Hong Kong, Japón, Australia, onde queiramos, pero o único que non podemos trasladar é o territorio. Para min ten un valor añadido, é signo de identidade, as costumes, sabes? O que te aporta a paisaxe nesta zona de Ribeira Sacra, temos un viño que non ten unhas características que non hai ningún outro lado, non? Esa paisaxe que temos, non? Entón, realmente, eso é o que che dá ese elemento diferenciador, non? Non se pode trasladar a Ribeira Sacra a China. Unha cosa é contalo e outra cosa é vivilo e velo aquí. A xente, cando ven por primeira vez a Ribeira Sacra, queda asombrado. Non coñecía este lugar, como unha cousa tan bonita está aquí, parece que está escondido, non? Que non ten unha repercusión como outros sitios, Rías Baixas e tal. O sea, que... Porque eu creo que o interior de Galicia é un grandes coñecidos, sabes? Eu creo que a partir, bueno, si cada vez máis a xente anima a vir ao interior, pero hasta fai pouquinho parece que se non había playa non había nada, non? Sin embargo, diferente. O interior aporta outras cousas que non che aporta a costa, non? Eu creo que, por exemplo, toda a xente que ven
marchase sorprendida porque, bueno, este é un encanto, sabes, paisaxístico, cultural, gastronómico que temos todo. Claro, temos catamaráns, as bodegas, a gastronomía, as paisaxes que Non hai temos aquí. playa, pero o resto temos de todo. As montañas, os valles, os ríos, que, bueno, hai que vivir. Sí, non, mira, tes románico, tes un pouco de todo. Culturalmente temos moitísimas riquezas, sabes? Paisaxísticamente é un espectáculo, ríos, logo, a nivel gastronómico, o interior de Galicia é moi rico, tío, a nivel gastronómico. Da igual onde vayas, cada zona ten as súas peculiaridades, ¿no? Entonces eu creo que, joder, El mes pasado Verso aparece en la guía Michelin. ¿Cómo recibes esta noticia? con sorpresa, naturalmente, porque non esperaba nada disto, non? Home, sinceramente, todos os recoñecementos non profesionales pues, gustan a todo o mundo, non? Inda que non sea un traballo que fagas exclusivamente para eso, non? Nos de aquí nos traballamos para os nosos clientes, para que a xente este contenta, que lle gusta, que se vaya satisfeita, que volva, non? E se eso implica recoñecementos, pois, oye, benvidos sean, sabes? E xa te digo, o tema da distinción Michelin pois foi unha sorpresa que non se contaba con el. E dígoche como foi, o sea, chámame Suso e dice, oye, que te está chamando da guía e non lle colles o teléfono. A ver, todas as chamadas que teño, pois, ao final, pois, alguna despistaseme, non? Díceme, joder, pois está, díceme, que mandouche un correo fai 2 meses, que tampouco lle contestaches. E digo, bueno, pois, igual o ten mal, sabes? O correo, dice, entrou no spam. Claro, dice, mándalle unhas fotos que te queren incluir na guía con a recomendación. Eu, mándalle mañá, e dice, mañá non. Mándallas hoxe que leva 2 meses esperando por ti. Foi un poquinho así, sabes? Foi así de esa maneira. Pero dá gusto tamén que unha entidade tan representativa no mundo da hostelería como Guía Michelin, que ao final pense na túa idea de proxecto, non? Que parece que só entran en Guía Michelin ou a xente, bueno, sabes como vai un pouco ese estilo de cociña, o teu, por eso falábamos ao principio, é completamente diferente, é que teñen en consideración a túa propia idea de presentación ao público é importante. É que, así que é verdad que non é un concepto típico da estrela Michelin, ¿no? de Guía Michelin, somos quizás un concepto diferente, ¿no? Entonces, oye, pues que alguén che o reconozca, pues oye, pues sí que é verdad que gusta. Reconforta o equipo, alegrouse moito, alegroume moito por eles tamén, porque ao final é unha maneira de premiar o traballo diario de todo o equipo, ¿no? Entonces, bueno, eso, benvido sea, ¿no? Y tocando así un poco la fibra de padre, ¿cómo lo ven ellos? ¿Qué te dicen tus hijos? Yo creo que son algo pequeños, ¿no? Entonces no creo que no saben muy bien todavía a lo mejor la repercusión que tiene, ¿no? Mi niño tiene 11, el año va a hacer 15. Entonces, claro, imagínate, la niña está a otro mundo, ¿sabes? Claro, la niña está en otro mundo. A hostelería, por exemplo, non lle, no caso personal, non lle atrae, ¿no? Porque podía ser o mellor que teñas un fillo que lle guste, tal, non? O pequeno sí, porque o pequeno atrae un pouco máis, porque é moito de estar con xente, entonces atrae outra maneira, non? Entonces o pequeno sí, que o que dice, o meu pai ten un restaurante na Michelin, non? Entonces, pero o pequeno antes é porteiro ou cociñeiro? non sei que che diga. Habémolo ver co tempo. Sí, non? Habémolo ver co tempo. Vai ser o que el queira, porque sabes, a verdad que un rapaz ten condicións, entonces imagínome que se ponga as pilas podrá ser o que queira. Siempre se dice que es muy sacrificado la hostelería. ¿Cómo lo ves tú? A ver, sacrificado é. ¿Es fácil compaginarlo con...? No, a ver, sacrificado é porque sí que é verdad que sempre que tú teas un traballo onde a conciliación é complicada porque vas os ritmos un poquinho ao revés do que é a vida familiar. A vida de oficinista. Claro, date conta que cando todo o mundo está disfrutando, tú estás traballando, entonces é un poquinho diferente. Un dos motivos por vir para abrir os restaurantes foi quizás ese, non? Para poder ter períodos durante o ano de decir, mira, ao chega xaneiro, facemos un parón, cerramos 2 meses, volvemos a abrir despois hacia cara de Semana Santa, pero abrimos solo mediodías, non? Hasta xulio non abrimos as noites de semana, non? Entonces permíteche quizás estar no rural eso. Tú estás nunha cidade, é máis complicado poder facer eso, non? Entonces unha ventaxa que temos estar un pouco eso, non? E foi unha das apostas de Verso nese aspecto por eso, non? Para que a xente teña un pouco de vida. Tanto eu como a xente que traballa aquí, non? Porque, por exemplo, sí que é verdad que queixámonos que non temos persoal,
que está moi complicado, pero que claro, que tú ponte no caso das persoas que traballan. Tú gustaríache traballar 18 horas a día, festivos, fines de semana, xornada partida. O negocio sea teu e así acabas de queimando. Eu entendo que neste tipo de negocios e de ilusións tens que ter vocación. Se non tens vocación e, sobre todo, pasión. Pasión polo que estás a facer, da igual, se a hostelería, se a calquer outro tipo de traballo. Se non disfrutas o período que te leva ao propósito que te marcache, se non disfrutas ese período, ese camiño, acabas de queimar. Entonces, se día a día, mañá, tarde, noite, e non tes un tempo para reflexionar, parar, compartir, sobre todo compartir ca tua familia, cos teus amigos, non acabas ben. A cabeza vais che... Si todo o mundo está a desconectar, non? Desconectar, pero sí que é verdad que moita culpa da situación temolas nos propios. Durante anos pensábamos que o normal era botar 14 horas e ter unha persona nunha barra co restaurante baleiro mirando co aire. Non ten sentido. Nós tenemos que evolucionar, adaptarnos e que a xente sintes orgulloso de traballar no seu traballo, que lle guste e que o disfrute. Non? Entón, eso falo pois combinando tres cousas, que é a conciliación, o reconocimiento profesional e o tema económico. Entón, tens que xogar nos tres campos, non? Entón, a xente así encontraremos e daremoslle valor o que é unha profesión moi bonita, non? Se empezamos a facer o que se facía, seguimos nesa línea, ao final vamos traballarnos solos, sabes? Claro, hablas de esas dificultades que tienes y encima tus dos hijos, por ejemplo, practican un deporte. ¿Qué te da tiempo a disfrutar de esos pequeños momentos que a ellos les hace felices? Non como quixera, pero intento estar o máximo posible, imagina, a costa de querer correr moito, imagínate, o pequeno xoga fútbol, pois gracias a miña muller tamén, que claro, que outra persoa que está aí todos os días a piñón para que eu poda estar aquí, compaginando moito, entón, mellor, imagínate, o pequeno partido, levo o partido e xo recolle ela, sabes, entón, eu vime pa aquí cagando leches, non? Pois así, con moita axuda, sabes, se non fora por eles tampouco sería imposible, non daría disfrutado deles tampouco. ¿Y hay algún plato en el que te hayan servido ellos como inspiración? A inspiración sempre están, sempre están, porque eles sí que che están sempre tirando da historia. Soltan xa unha... Sí, sempre está. Papá, mira que encontrei en internet, porque internet hoxe tesne que facer isto un día, sabes? Entón, ao final, quieras que non, a mellor ves cousas e ves detalles que a mellor pasarías por de largo por eles, non? Gracias a Dios, pues paras a ver un vídeo e dices, mira, pues isto está ben, ten a súa historia, non? Sí, claro que sí. ¿Cómo te gustaría que los comensales recuerden la experiencia de pasar por tu restaurante? Eu creo, gustaríame moito que cando se senten a comer, que se sintan primeiro como na súa casa, que estén cómodos, que é un ambiente agradable, non? E logo, que lle recorde quizás a súa infancia, non? A comida que facían as nosas aboas, as nosas máis, cando viñamos ao pueblo, non? Que se hai algún plato que recorda, joder, mira, caldo, me acordo este caldo que eso que máis me gustaría. De fecho, porque cando eres creativo sempre che marca eses platos, non? Cando os teus pais están traballando, estás ca tua aboa, é que che volva ese sabor, porque é un dos sentidos que te o sabor, a memoria faches recordar os momentos máis bonitos da tua vida, que é a tua infancia, non? Eso é chulo. Sí, pero claro, cando tú colles un plato, imagina tradicional, neste caso vamos mos callos, non? Que non lle facemos nada, mos callos e xa está, pois, ao final, que te traslade a cando facía os callos a tua abuela na cociña de leña, sabes? Na pota, ali, na lareira, sí, eso é unha cousa que é moi, sabes, moi... Y por último, después de aparecer en la guía Michelin, ¿qué sueños o desafíos te planteas de cara al futuro? Pois non sei eu dicir ahora que desafíos me planteo de cara ao futuro. Seguir mellorando. Eu creo que este ten que ser unha mellora constante. I'm a love fool, lost in your eyes, a slave to your smile and the butterflies. Your love is a drug that I can't resist.